Tras as montañas nun verdeval, os teletibus veñen xogar. O vídeo dos Teletibus é a última parodia dos creadores do Breaking Ball galego e da famosa Bertolina, que xa supera con creces o 1.000.000 de visitas en YouTube, facendo historia na colección de videoclips musicais galegos. Un dos seus protagonistas, o taboadés Dani Moreiras, contábanos como xurdiu esta nova creación que xa pasa das 7.000 visitas en 3 días e que mestura a febre do legado de Tibu a través dos coñecidos Teletubbies. Foi a súa maneira orixinal de pagar o legado e tamén de lanzar o novo éxito estes días. Nominado fun unhas cantas veces, entón, pois claro, como me estaban co da mariscada e tal, pois hai que facelo. E nada, xuntámonos Iván, María e eu e decidimos facer, ocurriusenos así, e nada, puxámonos, fixámoslo un par de días como casi todo o que facemos, así rapidamente, e sen pensalo moito, e nada, para a rede. Pero casi mellor non pensalo moito para que sale así máis espontáneo, non? Por suposto, eu creo que esa é a clave, a naturalidade, os ser espontáneos, eso é o que creo que é o que funciona. Dani Moreiras e o equipo de Paramo Pictures non agardaban o éxito acadado. O seu periplo como cantante da orquestra coa que traballa por diversas zonas sérvelle para decatarse de que o vídeo é verdadeiramente coñecido. Hai quen se pregunta xa para cando o próximo proxecto. Ata setembro non creo que haxa moito tempo de facelo. Agora estamos bastante ocupados os que nos dedicamos a facer estas cousas. Bueno, eu xa na orquesta e os meus compañeiros, pois, nas súas historias tamén, ata setembro vai ser complicado que nos poidamos xuntar de novo para facer outro proxecto destes. Os vídeos musicais están dando a coñecer os seus creadores a través da rede, o que xa lle reporta algunhas peticións e tamén algunha oferta mediática. Chamadas, bueno, eu personalmente, como estou na orquestra, pois, aquí, aí sí que teño que facer sí ou sí, non me queda outra. E, ademais, fago con moito gusto, por suposto. Todas as festas, ou na maioría, nos aparecen cunha Bertolina, bueno, a min personalmente me coñecen. Ben, moi ben. Pero sí que tivo boa acollida entre o público, non? A acollida foi impresionante. Xa, bueno, tanto da Bertolina como do Fertimón. Bueno, eu creo que hoxe por hoxe xa casi son hasta famoso. Pero bueno, eu que sei, con isto non contaba, pero moi contento que estou de que sucedera. Tamén nomino a Grotone de Caseiro. No, son 3 na máis. 3. 1, 2, 3. Pero hai que non sei contar. Estás-me chamando ao alfabeto. Eu fui á escuela. Non xogo máis,